Vamos facer un mensaxe, un poema de Non xulgues. Vais titular así: Non xulgues. Non xulgas como fala, nin como camiña. Non xulgues o seu silencio, nin o seu ruído. Non sabes o peso que leva por dentro, nin se o seu paso é lento, é dor ou é medo. Quizais sexa unha enfermidade, quizais unha vida inteira, loitando en anacos. Quizais tamén podes ter razón e ser só os síntomas dunha resaca, que eso tamén en parte se considera unha enfermidade. Pero, sabes cal é a peor enfermidade? É cando ti sinalas, que rís, que murmuras, que gañas co suízo, que a outro torturas. A veces quen critica non mira a súa ferida. Eso é certo, porque se criticas é que por dentro levas unha ferida. Non sabes como lidiar con ela. Entonces falas dos demais, porque non tes vida. Mira con respeto, fala con verdade, porque detrás de cada corpo hai unha humanidade.